canicross7.es, que donde se tiña que inscribir para participar neste canicross de carreira por Europa. Canta xente xa tedes apuntado para, bueno, das mellores carreiras de canicross que teño visto, sobre todo para o público que puido... Sí, tuve unha sorte que a cadela tirou bastante máis e ao final, pois, me levei a carreira. Gaña en último instante, que bonito, participar outros dos participantes que estivo no canicross esta mañá. Aí o temos, baixo o logo de Cranotec.